Exacto, ahora estamos aquí, derradeiro partido do día desta Final Four de Primeira Autonómica. Neste caso xoga o equipo anfitrión organizador, o Mecalia Atlético Guardés fronte ao CDC Lavadores Vigo. Estou cos adestradores Fabio Lima e Anxo Otero, ou Panchi, como maioría o coñecemos. Bueno, primeiro de todo, Fabio, comezamos contigo para darche este honor. Derradeiro partido da Liga, fronte ao Lavadores. Victoria de Maisún, que vos metedes con esa victoria na Final Four. Un partido un pouco a vida ou morte. Sí, ao final os objetivos que tiñamos eran completamente distintos. Noso final era noso último partido se non chegamos a haber ganado. Intentámoslo xogar para competir e para ganar. E ao final Panchi tiña outro objetivo completamente distinto. Pero bueno, ao final na segunda parte supemos gestionar ben esa inferioridade de 4 goles que creo que chegamos a ter. E ao final do partido, pues, con ese +2 que creo que chegamos, pues suficiente. Panchi, no voso caso, unha tempada bastante boa e regular, excepto os 3 últimos partidos, porque un empate igual contra o equipo campeón fai que o seguinte encontro tamén sexa un empate, o derradeiro unha derrota contra aquí o presente Mecalia Atlético Guardés. Sí, a ver, o empate contra o Cangas, que foi o campeón, noraboa desde aquí a Cangas, campeón merecidísimo. Foi un empate bueno onde nos xogábamos as poucas opcións que tiñamos de intentar pelexar polo título. O ter ese empate nós xa éramos matemáticamente segundos. Entonces os 2 últimos partidos xa nos afrontamos coa mesma intensidade, sí probando cousas, pero bueno, foi como un pequeno baixón para despois coller ahora forzas para esta Final Four. Bueno, que ben solventaste desde aí a pregunta. Bueno, Fabio, ao final o CDC Lavadores Vigo é un pouco favorito, como dicíamos tamén, na parte masculina, porque son os mellores clasificados. Contanos, xogades na casa, isto vaise encher, pero levamos todo o día co pabillón cheo, entón o ambiente vai nos afectar, si, non? Bueno, creo que esperemos repetir o ejemplo da primeira semifinal masculina que hubo pola mañá ás 10:30, que ao final é certo que Lavadores é favorito por clasificación. Ao final a diferencia de puntos que temos entre nós en Liga é moi grande, pero bueno, ao final pues, o mesmo, non? Nestas fases finais, nesta Final Four, hai outros factores que entran en xogo, pista, eliminatoria, partido único. Aquí realmente do que vimos casi non importa. O que realmente importa é gestionar ben o partido de hoxe, pola nosa parte intentar que na segunda parte ter unhas opcións de poder ganar o partido. Pois nada, como eles din, na Final Four todo pode pasar, o que levamos dito, o que levamos visto durante todo este día. Así que nada, moita sorte aos dous. Comezamos partido entre o Mecalia Atlético Guardés e o CDC Lavadores Vigo. Rematamos. Moi boas tardes e benvidos ao pabillón da Sangriña para disputar a segunda semifinal de categoría Primeira Autonómica Femenina. E vamos a dar comienzo dando ya benvida aos clubes participantes. Así que, por favor, démoslle unha calorosa benvida ao equipo que hoxe xogará como local, o CDC Lavadores Vigo. Xa co conxunto vigués na pista. Turno para darlle tamén unha calurosa benvida ás xogadoras que disputan esta Final Four na casa, as xogadoras do Mecalia Atlético Guardés. E turno agora para que faga entrada na pista tamén o colectivo arbitral encargado de dirixir o encontro. Turno agora para coñecer de xeito individual a cada unha das protagonistas, así que vamos a comenzar cas xogadoras
12DC Lavadores Vigo. Con dorsal número 12 a su capitana Antía Estevez. Con número 2 Alba Pérez. 3 Eva Fernández. 10 Alexandra Abalde. 11 Antía Fernández. 13 Carmen Pereira. 15 Andrea Prado. 12-9 Maya Moledo. 23 Eva Costas. 24 Lucía López. 27 Marta Rodríguez. 33 Noelia Sánchez. 39 Raquel Santos. 52 Alba Silva. 68 Carlota Tielas. E 88 Iria García. Adestrador Anxo Otero. Ayudante Juan Lampón. Oficial María Isabel Martínez. Y oficial Juan Manuel Costas. Turno para conocer a los integrantes do Mecale Atlético Guardes. Co dorsal número 11 a su capitana Judith Ramos. Número 5 Ángela Portela. 6 Laura Alonso. 7 Sabela Pérez. 9 Laura Teniente. 13 Carolina González. 14 Miriam Riballo. 12-6 Lucía Cruces. 12-7 Cristina Barbosa. 22 Ana Alfaya. 33 María González. 86 Patricia Vicente. E 90 Leire Martínez. Adestrador Fabio Lima. Ayudante María Doiro. E oficial María José Alonso. Dirigirán o encontros colegiados Martín Rodríguez e Andrés Rosendo. Auxiliados na mesa por Sofía Villella e Mara Lago. Exercerá as labores de delegado federativo Víctor Rivera. Damos comienzo agora o protocolo da Federación Galega de Balonmán. E só nos queda desexar a mellor das sortes a ambos os dous conxuntos para a disputa desta segunda semifinal da categoría de Primeira Autonómica Feminina. Moitísima sorte. Buenas tardes a todos, somos Martín y mi compañero Andrés. Primero darles la enhorabuena por llegar hasta aquí, porque es un logro ya llegar hasta la Final Four. Y bueno, a partir de ahí, el partido de hoy, quiero que nos tratemos todos con respeto, tanto nosotros como a los rivales y compañeros. Y nada, buen partido a todos, chicos. ¿Qué tal? Muy buenas tardes. Bienvenidos de nuevo aquí a canal de YouTube da Federación Galega de Balonmán, onde o meu canal xa teño aquí a Bea Esteve de novo, é xogadora e tamén integrante dos diferentes staff en tempos do Mecale Atlético Guardés. Que tal, Bea? Hola, buenas tardes. Pois partido xa derradeiro partido desta xornada de sábado, partido no que se vai a disputar esa última plaza para a final. Recordemos que a primeira acaba de conseguila no partido que acabamos de disputar fai
escasos minutos que rematou agora entre o San Bartolomeu e seguro se me Vieito balonmán Xallas, que caiu a prol do conxunto do Morrazo. Agora un partido no que vamos a ver, pois terminamos aí as alineacións dos dous conxuntos na pantalla. Tamén un encontro igualado, complicado, e onde pensas agora que poden estar tamén esas pequenas diferencias? O que dixemos antes no partido, ao final sempre os partidos se ganan en defensa, o que máis contundente estea, o que máis intensidade poña, o que máis corazón poña en defensa, vai facer que o equipo contrario equivóquese, e as porteiras poden aparecer se tes unha boa defensa. Aí van a estar máis claves nas pérdidas, na defensa. Pois, bueno, igual que foron claves tamén no encontro anterior, eses balóns, eses erros non forzados, esas paradas en lanzamentos cómodos, como sí que aspiramos. Ahora vemos aquí este pabellón da Sangriña que luce increíble, con esas aficións, con eses que miramos aí a pancarta, eses tiburóns de lavadores, esa peña dos rapaces e rapazas da base tamén, pois bueno, a peña, diversos integrantes da peña do Inferno que están aí animando as rapazas do Mecalia Atlético Guardés. Todo preparado. Vemos aí a ese tiburón que non sabemos se a persona que está dentro va a pasar moito calor hoxe aí, Vai sudar un pouquiño, creo. Iso seguro, pero ademais mentras miramos aí tamén a xente da peña do Inferno, ese disfraz no día, no, que estamos este día xolleiro aquí no Baixo Miño. Frío non vai pasar, no. Iso seguro. É un par de kilos e salvarse. Oye, benvido sea aí nesa operación bikini. E arranco o encontro con María Español, con Ángela e con Cristina nesa primeira línea. Miriam no pivote, Isabela e Judith nos extremos. Vamos a ver que equipo solta primeiro esos nervios. E ollo que aí, que ese erro no pase. Judith que xoga con Cris que tenta esa finta. E bueno, ese primer golpe franco que consigue aí o... Primeira boa defensa do Lavadores, precipitouse no pase, recuperación do Guardés. E vai a ir por esta línea, creo eu. Sí, ademais que ven aí esos cambios en defensa, los cambios de oponente. Pues ahí de nuevo, balón para Ángela, intenta aí superar, lo consigue. E bueno, un partido que ahora, mira, xa levamos un minuto no encontro anterior, xa neste tempo xa levamos un par de goliños. E aí levanta pasivo, Ángela que tenta superar esa finta. El lanzamiento que acabó una red, pero no que válido. Ahí de nuevo María que choca con Miriam. Y ese golpe por ese pequeño empurrón, ¿no? Vamos a ver cuántos pases quedan. Oye, que entra Leire ahí. Ya para tarefas defensivas. Cris que casi seguro vaya a ser a que se xogue ese lanzamiento. ¡Qué gol! El primeiro gol. Este encontro para Cristina. El primer gol do partido no minuto 1:40. Significativo do que supoñemos que vaya a ser o resto do encontro. Defensas duras, balonmano bonito, van a por enriba da mesa ambos los dos conxuntos. Balón ahora aí para os Lavadores. Sale con Alexandra aí no centro, con Raquel na dereita, con Maya na izquierda. En o pivote con Andrea, Maya, agarrón de Leire. Metemos ahí no extremo derecho a Noelia. Esa circulación que ven ahí a defensa de María ante Maya. Raquel na dereita, jugadora que fichó unha moi boa fase o ano pasado. Que ven aí Maya intentando filtrar o balón, pero xa estamos outra vez no minuto 2:40 e ainda non hai gol por parte dos Lavadores. Pasivo, aquí indican os colexiados. Maya, parada de Lucía. Primeira parada aí ante o tiro sorpresivo de Maya. Esa acción, non, de... Bueno, xa de amenaza de pasivo, un tiro, a verdad, que ben executado. Así que vamos a ver agora
ataques largos. El Valle Guardés de nuevo con María. María que intenta finta. Hoyo ahí. Bueno, defensas duras. Le vamos ya tarjeta amarilla por Guardés y tarjeta amarilla por Lavadores. Ya empezamos con marcando terreno, ¿eh? Balón para Cristina María no centro. María que también hizo una muy buena fase juvenil. Ese lanzamiento de Petano Longueiro. Están imponiéndose a las defensas ahora los ataques, ¿eh? Sí. Ahí de nuevo Maya que sabe claro punto débil. Ese lanzamiento que peta no Longueiro. Ese intento da xogadora do CDC Lavadores Vigo. Nuevo balón ahí. Alessandra. Por ahí esa pequeña permuta para esa filtración, ese pase ante o desdoblamento de Noelia que consigue ese primer gol para os Lavadores. Primeros 5 minutos de encuentro que vamos a ver ahora. Vamos a llegar ahora dentro de escasos segundos. Lo que decías, Bea. Muita igualdad. Vaya balón ahí de nuevo. Ángela con Judith. Sale. La jugadora vuelve a apoyar ahí en Cristina. Cristina con María. María que finta. Que venga defensa ahora de Raquel. Que venga defensa también ahí de Eva. Y ahí María que consigue ese gol para por ese parcial de 2-1 los primeros 5 minutos de este encuentro. Mismo resultado que en la semifinal anterior. Sí. Lanzamiento ahora la número 10, Alessandra. Un poco desviado hacia arriba. Pues tienen que partido igualado, un pouco, vamos a ter. Sí, pinta, bueno, de feito no último encontro que foi o derradeiro encontro previo a esta Final Four, o Lavadores iba ganando de novo descanso e acabou gañando o Guardés, non? De un. Vamos a ver que ven ahí, encadenan esos cruces, que ven esa trayectoria por parte de Cristina para por ese 3-1. Vamos a ver ahí esa subida de balón rápida por parte de Lavadores. También esa defensa fuerte do Guardés, ¿no? Y que vamos a ver ahora cómo monta de nuevo ataque ahí Alessandra. Este nuevo intento do Lavadores por reducir diferencias. Qué fuerte ahí Cris Eleire, ¿eh? Sí, una buena defensa están facendo no centro as dúas. Gran defensa por parte de las jugadoras do Guardés que ven Raquel. Bien parada. Nova parada de Lucía. La parada de Lucía. O haber defensa con intensidad axuda moito a parar as porteiras. Iso xa miramos no encontro de antes. Ven aquí a porteira capitana Antía. Como decías antes, gracias ao último partido do Guardés está hoxe xogando Final Four. Sí, hizo, gracias a eso estamos. Liga competitiva. Y esta primeira autonómica. Pouca diferencia. Muchos partidos igualados que se pueden decidir con aspectos que parecen pequeñas cousiñas. Y ahora ahí Ángela que consigue ya ese 4-1. Me parece que está un poco atascado en ataque os Lavadores. Ahí, con un buen xogo ahora. Muy bien esa conexión entre Andrea y a su compañera para conseguir ese 4-2. La verdad que muy bien ahí las jugadoras dos Lavadores. Defensa fuerte, ¿no? A que vaya a plantear ahora. 3 metros que solicita Miriam. Balón para Cristina que ese pase fue un poco precipitado. Balón que recupera Lavadores. Panchi que Díaz Suas que corran, que aprieten. Vemos ahí como intentan hacerlo, pero recupera Sabela. Sabela que sigue la sola. Apoya Leire, perde o balón. Precipitación ahí no pase. Sí, tenía que mejor haber frenado, parado, continuado el balón cara atrás, ¿no?
os erros que cometeu antes na outra semifinal, cando tiñan o balón tamén. Sí, non pararse un Non pouquinho. pararse, o querer pasar hacia atrás, Pois provocou o erro. vamos a ver se poden agora superar a rochosa defensa que está plantexando o Mecalia Atlético Guardés agora o CDC Lavadores Vigo, porque están tendo bastantes erros e bastantes Sí. problemas, Non habituais tampouco neste equipo. Sí, para nada. Pero que dixemos na primeira semifinal, ¿no? Que ao final é un solo partido. Na Final Four está xogándote poder lograr xogar unha fase de ascenso. E iso hai que saber levar os nervios e ter a calma suficiente para tomar as decisións correctas en cada momento. Sí, porque non é doado xogar deste xeito. Que ven agora o Guardés. E o pau. O balón que vai o poste. De novo Anxo solicitando a súas xogadoras que apreten, que corran. Que ven aí Maya como filtra o balón. Ese gol por parte dos Lavadores con ese corte cara fora do pivote. Ese rechace morto aí que colle Andrea. E Andrea que xa leva eses últimos 2 goles do seu equipo. Vamos a ver agora como plantexan este novo ataque que ven aí. Apagou o fixose de noite aí a María. Ese ataque. Vamos a ver ahí Raquel con Alessandra que quiere filtrar el balón a Maya. Que ven ahora. Muy bien esa circulación corta de Lucía. Pasamos de un 4-1, de un 2-1 no minuto 5 a un 4-4 en el minuto 10. Vaya ritmo que está cogiendo partido, vea. Sí. Vamos ahí mirando. Os Lavadores ten agora paciencia suficiente en ataque. Está encontrando tamén máis solucións ás propostas plantexadas. Vamos a ver aí que ven como se levanta María. Parada de Antía. Segunda. Sí. Oye que como empieza a entonar, van a ter un problema as xogadoras do Guardés. Que ven Cristina como sale aí brava xogadora do Guardés. Que ven aí de novo con ese corte. La intercepción do pase. Aí Judy que se frena. Pasos. Eses pasos aí, lamentase a xogadora. Porque fixeron unha moi boa defensa, Outro contraataque que non ten a suficiente a defensa baixa ben, entón crea duda e aí a pérdida de balón. Vamos a ver aí agora a Maya, que xoga de novo con Alessandra. Ese balón que non vai. Parada Lucía. Parada de Lucía, pero tamén foi pisando, non? Que ven aí Eva que quería roubar a bola. Está sendo un partido tamén moi eléctrico como a anterior semifinal, Que ven Ángela. De novo para Antía. Oye, que vai Raquel, que nos está atopando a ninguén. Frénase. Aí vemos que Lucía xa lle manda a parar tamén para ter un poquinho máis de calma, non? Sí. Ahora, novo ataque para os intereses do Lavadores. Alessandra aí que vai con Maya. Maya que finta, que sigue o balón. Balón filtrado aí outra vez. E agora sí. Agora sí esa arremetida, ese intento de Noelia. Para que ven ahora Leire y Cristina. Gol de Leire tamén. Cómo conectaron. Oye, Leire é unha juvenil de primer ano, se non me equivoco. María Español tamén, juvenil de primer ano. María Español, pois, outra juvenil de primer ano, dando minutos de moita calidade aí no... Estrenouse fai 2 semanas convocada co equipo de División de Honor. Pois, nese derbi, non? Dese derbi foron María e Carmen. No anterior na casa, contra o Málaga, tamén estuveron convocadas. Pois, iso quere decir que están facendo un bo traballo
as rapazas do Mecalia Atlético Guardés, que ven agora de novo. Sí. E ademais dase conta a propia Leire, non, que entrou e saliu para recibir ese balón. Vamos a ver agora un novo ataque de Maya que se levanta, que intenta lanzar, pero Lucía, que xa é a súa cuarta parada. Lucía terceira Parada. porque a outra foi pisando. Van vendo todos. Va moi parejos los dos equipos. Sí, hai as dúas porteiras tamén facendo intervencións de moito calado. Levan as mismas paradas. 3. Están axudando o seu equipo. E vemos a Laura, que fixo pasos antes de executar ese lanzamento. Tenemos que decir que la verdad que é precioso ver este un encontro desta máxima categoría femenina, as dúas bancadas repletas de xente, repletas de siareiros, dando los dos conxuntos, de xente que se achegou aquí ata a Guarda para mirar esta Final Four de categoría primeira autonómica. Vai Cris de novo. Hai que recoñecerlle o traballo á Federación Galega con o sistema este da Final Four, todas as categorías que enchen cada fin de semana aos pabellóns. E outro dos secretos para que se poida disputar da mellor maneira posible. Aí está o pasivo. Están superando neste treito, non, neste parcial destes 5 minutos, máis as defensas os ataques. Sí. As defensas a ser moi boas fan que o ataque sea moito máis largo. Unha vez levantan os árbitros o pasivo, só teñen poucos pases para poder lanzar, complicándolle o atacante en contraportería, facilitando así tamén a labor da porteira. Sí, porque ademais nestes 5 minutos, dentro do minuto 10 o minuto 15, cada conxunto leva solamente un gol. Así que vamos a ver ahora de novo ese pase que quere filtrar Maya. Non é capaz, ese balón que quere collelo Laura, pero recupera o Lavadores, recupera Alessandra. Balón tamén agora para Eva, para subir Maya co bola. De novo Alessandra, balón para Eva, que finta, que non, que bota. E aí ese pequeno agarrón ante, bueno, non esa baixada da xogadora do Lavadores. De novo aí Eva, manejando muy bien o ciclo de pasos. Sigue ahí, Ollo, esa defensa interior, ¿no? Exacto. Muy bien, muy valiente, ¿no? Muy valiente ahí Noelia buscando ese lanzamiento. Pues ahí que vaya a ver Raquel. El primer 7 metros. Claro. Sí, primer 7 metros del encuentro, en un minuto 12-6. Vamos ahí, va a ir Raquel a ese lanzamiento. Lucía baixo paus. Que ben resolveu a xogadora dos Lavadores. Vamos a ver agora porque onse por primeira vez por diante o conxunto de Vigo. Conxunto. Temos un compañeiro aí na federación que di que é a quinta provincia, non o sabemos. Pero bueno, nos o decimos por aquí para ver se alguén nos pode tamén asesorar nese sentido. E agora Lavadores moito máis cómodo correndo ese balón que peta na espalda, que ven Laura ahora. Mete unha espalda de María Español. Estamos nun minuto loco do partido. Sí, nese contraataque, pérdida. Nese momento no que os dos conxuntos están, recuperan balón e queren meter o gol para levar a distancia, provocando erro. Ni máis ni menos. Así que vamos a ver ahora qué plantea o Guardés. Laura con María que xoga con Cris y escapa ese balón para Maya que prefiere quedarse con él, que lle dice Panchi que espere, pero tamén lle dicen que aprete. Ahí va Andrea entrando caro pivote. Eva de nuevo, Eva que busca finta. 2 minutos por ese agarrón, ¿no? Primeros 2 minutos do partido. Ese agarrón tamén por la espalda. Aquí tamén pouco a pouco o pabillón que se vai enchendo, porque recordamos que despois deste encontro xoga o Guardés contra o Elda, un encontro de ese o equipo de HF, el último partido de Liga.
pouco a pouco. Último partido na casa. Exacto. Mientras miramos ese gol Un agora. golazo de Lucía desde o extremo. Moi ben aí a xogadora. Moi bo definido. 5-7, Ahora en estos 3 minutos pasamos un 5-5 a un 5-7. Vamos a ver ahora a Miriam ahí de nuevo cara ese extremo derecho. Ahora Guardés, que está con menos, ten que no vacían, con calma. No vacían portería. Ahí va Laura que se levanta. E Laura que desde ese primeiro gol na súa conta particular Elevamos un nesta inferioridade. Aí va Eva de novo, non ten descanso, Os lavadores que quere por unha marchiña máis ou estar con superioridade. Sí, ademais é algo que ben acaba de xogar Malla. E pase a Andrea, que será o terceiro gol que mete. Ademais Andrea está moi ben colocada. Eu que Malla estaba ao principio non querendo ser ela que marcar os goles, pero está asistindo mellor do que está finalizando, a verdad, está todo agora. Porque, bueno, Andrea está moito mellor, por exemplo. Unha vez empeza a encadenar esos pases, seguramente xa lle aparecerá ela o oco para poder lanzar ela. E agora de novo parada de Antía. E ollo que aí ten opción de volver a por ese Maestrés no marcador. Que ven agora ese corte. E como acaba Eva de conseguir ese gol. El tempo morto que solicita agora o adestrador do Mecalia Atlético Guardés, Fabio, para corregir aí esas pequenas imprecisións. Escoitamos o adestrador do Mecalia Atlético Guardés. Es que a nivel defensivo estemos ofreciendo constantemente el pase corto. Si lo que hagan es superar cerca aquí abriendo, siendo menos, no podemos ofrecer el puto pase corto a pivote, ofrecer el pase largo. Vale, exteriores, van 4 acciones de circulación sorpresiva. Me cago en Dios, estar atentos y pisar la puta línea, joder. Si sabéis que cuando el puto pivote está abierto en zona contraria, os van a aparecer. Pisar la puta línea y verla. Vale, que a nivel ofensivo nos estamos metiendo demasiado en acciones sin generar. No estamos buscando nada más que situaciones en bote para que María y Cris se la peleen. Vale, jugar situaciones de 8 correcto para que salga de las terceras sin pisar la espalda, que todo el puto espacio salga al centro. Vamos. Hoy esas verbas ahí de Fabio, a que bueno apuntaba ese tamén retomar un pouco ese plan de partido que falamos de vez en cuando, non? Sabedor de que esa subida de balón e Andrea, pivote, máis xogadora perigosa que está facendo moitos cortes, pois bueno, recordarlle aí aos xogadores, as xogadoras que ten que pisar a línea para que non se pagan eses cortes dun xeito rápido, non? Sí, que vuelvan a lo que se suele decir, como empezaron o partido, ¿no? Serios en defensa. Que ven aí ese corte de Leire. E o bo traballo que viñan facendo. Que pon agora ese 7-9 no minuto 20 a prol do CDC Lavadores Vigo. Eva que continúa, que ven Eva aí, ese balón ollo que se lle pode escapar. Si Isabela é que o colle. E agora parecía que non o iba a soltar, pero sí que o soltou. El Leire que dixo, no, pues ahora tampouco vamos a rifar. Vamos para arriba. Vamos a ir ya de nuevo. Estamos iguales. Ordénanse as fichas agora. No 40 por 20 aquí da Sangriña. Foi a vantaxe que calleu os Lavadores. O ser unha máis. Ese lanzamiento de María un pouco precipitado. Pues como a xogadora trata un poquillo máis de distancia, balón para Cris con María, María que vai con Laura con María, se levanta, non? Eses toques aí, ollo que vai Antía, que mirou moi ben a súa compañeira, a Lucía. Defensa de contraataque, a verdad que bo lanzamento da porteira, bo pase. Sí, porque non é doado tampouco pasar ese balón aí con a defensora tan cerca. Sí, porque tiña 3, falta de no medio. Iso non é nada sinxelo.
Vamos a ver ahora. O Guardés ahora está cambiando como ataque con doble pivote. Bueno, que ese balón se le puede escapar. Como salí, que ven ahora Laura, que ven Leire cortando cara fora, pelea aí a brava xogadora do Guardés. Ese 2 minutos polo agarrón, Y ahí vemos esa exclusión por parte de Banón. E a ver como toma os lavadores ou están en inferioridade. Pois vamos a ver cómo gestiona o Mecalia Atlético Guardés esta superioridade. Pues aí ese pase, ese erro no pase, non? Un pase moi longo. Nestos erros é o que pode irse o partido. Sí, estos erros son os que Estamos un máis estando un menos en defensa non podemos, o ataque non pode facer eses erros. si lastran un pouquiño non as intencións. Anticipación. Queremos meter gol porque estamos un máis. Aí van encadenando ese xogo de pases, de cruces as xogadoras do Lavadores. Vemos en pantalla, minuto 22 desta primeira metade. Vai Maya aí a finta, intenta esa reviravolta. Esas axudas da defensa. Ven aí, pasivo. Aí vai ese primeiro pase, vai Maya de novo, queda seca falta. E aí ese lanzamento non da propia Maya, sorpresivo, que consigue o gol. Que pon ese 7-11 no electrónico. Pouco a pouco o Lavadores que está facendo que a fenda sexa un poquinho maior, Sí. E agora hai que recordar que está en inferioridade. Micro partido que falaba antes, Antía de novo. Aí a parada. Doble parada. Doble parada de Antía de Hoyo que Maya quería correr, pero Alexandra dice que son una menos. Aí estuvo ben Alexandre. Vamos aí que xa van a recuperar en 10 segundos, en apenas 10 segundos. A xogadora excluida. Recordamos que era Eva. Aí de novo Maya, que se queda aí ca falta, mirou que non tiña compañeira para o pase. Aí de novo aí o Lavadores xa con todas as componentes na pista. Maya de novo. Outra. Amaga o pase e lanza. Agora que se está encontrando un poquinho máis liberada, está resolvendo moi ben. Leva ahora os 2 últimos goles do equipo. Pues vamos a ver cómo presiona ahora un poquinho aí o Lavadores, que por parte están facendo moita rotación os dous adestradores, Estamos mirando que as xogadoras, exceptuando Cris o mellor por parte do Guardés, que ven ahora Isabela, que consigue ese octavo gol para conta do Mecalia Atlético Guardés. Decía que están rotando moito os dos adestradores. A única xogadora que quizás non está tendo tanto descanso é Cris. Sí. A ver se non... moi importante pos últimos minutos do partido. Xa miramos na outra semifinal que tamén foi a parte da lesión da xogadora. Sí. Esa xogadora que esperamos todos que esté nas mellores condicións posibles despois dese, que ven agora sí que... esa blocaxe. Dicíamos a xogadora Laura, capitana dos Xallas, que esperemos que esté o mellor posible despois dese problema no ombreiro. E minuto 25, 8-12 no marcador. Pois o Guardés que leva un gol en 5 minutos por contra deste parcial de 3-1, ¿no? Que acaba de ter en o minuto 20 ao minuto 25 o Lavadores. Pouco a pouco vai facer distancia. Sí, volve Ángel a pista para intentar recortar un pouquinho esa distancia, que volva a ser
Una diferencia de menos goles. Antía que sigue parando, Hoyo que sigue corriendo. Que vengo pase, vuelve a ver a Lucía. ¡Dentro! Moi ben o pase da porteira de Antía. Le vamos a pedir xa, creo que a xente dos lavadores que lle leven un pouco de agua ao tiburón, porque non sei se que ese disfraz vai con aire, pero está perdendo un pouco de fuelle, eh? De novo, ahora sí, parada de Martín. E tamén de Antía, xa celebramos hasta ca cámara para o noso compañeiro. Ese rexeite despois da parada, que ven agora Malla, desde un para un. Vamos a ver ahora, está en tarefas ofensivas no pivote Alba. Bueno, por parte dos lavadores tamén a única xogadora que non tivo cambio, igual que no Guardense Cris. Malla. Los lavadores en Malla. E igual Cambiou de posición, pero non saiu do campo. igual sí que, bueno, tamén o mellor bueno, estrategia de plan de partido, non ter o cambio corto despois, o mellor sí que propicia esos descansos. Que ven aí Eva, ese agarrón, esos 2 minutos que acaba de sacar a central dos lavadores. 2 minutos para Ana Alfaya, pivote, a defensora do Mecal Atlético Guardés. Segunda exclusión do Guardés por unha dos lavadores. Que vai a casi hasta o último minuto do encontro, que non vai a ter a todas as xogadoras na pista. Aí ese doble pivote co que xogan moi ben Eva. Moi boa defensa ahora de Cris. Cris que sigue aí defendendo moi ben, está moi ben no centro a xogadora do Guardés. Malla xogando, ven aí ese espacio, balón que continúa cara a Lucía. E parada da outra Lucía, que sigue tamén sumando aí números, parada no seu casilleiro. Agora vai intentar o Guardés seguir reducindo distancias, ese máis 5 que hai no marcador. Recordemos, non significa nada, sobre todo polo último encontro. Pasa que ahora sí que están un poquinho mellor plantadas, non? As xogadoras do lavadores en defensa, É unha pista que lles gusta. Que ven aí Cris nesas respostas. Aquí no partido de ida gañaron de 9. Vamos a ver aí que Malla lle dá un poquinho máis de velocidade ese lanzamento de Carmen. Que lle pide perdón ao seu adestrador, dixe Mireino, claro. Panchi ten corpo para aguantar os envites, non hai problema. E ten máis pelo que algún que fala, así que tampouco pasa nada, porque lle den un pequeno disgusto que acabe en gol para por ese 8-14. Nos defensa adiantada dos lavadores. Sí, ante esa inferioridade do Guardés. Oiva, vaya golpe. Laura Miriam que vai polo extremo. Ahora gol de Miriam. Que supera aí ese 9-14. Xa vai a recuperar ahora Guardés, a xogadora excluída. Este derradeiro minuto. En esta superioridade os lavadores van quitar ventaxa. Sí, porque, bueno, ahora vai a ir Anxo a solicitar o tempo morto. Mira cara ao marcador, sabe que lle quedan 50 segundos de ataque. Entendemos que non lle van a deixar chegar a tanto. Así que vamos a ver que prepara o adestrador pontevedrés do conxunto de lavadores. Ese de Francas. Vale, un minuto, Carlos, un minuto solo, vale, clave que no ir con exclusiones, vale, no ir con exclusiones, no tiene exclusiones, vale, jugamos, permuta para Eva y no te permuta, tú te partes aquí, Eva, a por la grande a 1-1, para abierta, vale, y si no, al largo, cruce o calle ahí la carne, vale, sí, repliegue rápido y cabeza, vale, sí, que no haya que... Pois aí, moi ben esa indicación de Anxo de dicir non queremos exclusións, vale, implícito tamén o tema de non buscar ataques tamén
precipitados para que non haya erro, ¿no? Que apuntabas tú desde o principio ya. Pero bueno, marcando ese procedimiento que vamos a ver se consigue ante ese cambio de sistema defensivo que va a intentar desajustar ahí un poquillo eso, pero vaya golazo ahora que acaba de conseguir. Moi bo pase de Maya, dándolle velocidade ao balón. Está haciendo muy buena labor de asistente, además con esos 2 goles que desatascaron también muy bien ahí os lavadores. Hai que recordar que estaban ao lado contrario, ao lado dereito. Que ven ahí ese gol ahora de Marta, muy bien Cris, que ainda lle dá tempo a esta parte a ter un ataque máis. Oye, que quedan 8 segundos, vaya a ver que buscar, creo que vaya a ser Maya seguro. Ese balón que dá na cruceta 10-15 esta primeira metade. Como miraste estos primeiros 30 minutos, Bea? Pois a diferencia estuvo na primeira exclusión do Guardés, porque hasta aí levaba igualado. Foi cando meteron os 3 goles os lavadores de contraataque que creou a diferencia e a distancia no marcador. Logo seguiu no mismo sentido, non tuveron moitos erros, se foron sumando pouco a pouco. Na segunda superioridade non obtuveron resultado positivo, pero tampouco negativo, que é un punto afirmativo para eles. Bueno, ademais temos que apuntar unha cousiña máis tamén a porteira, non? A porteira que parou uns cuantos balóns. Para ser exactos, casi que parou 2, 4, 8 paradas. 8 paradas por parte de Antía. 5 de Lucía. Paradas tamén por parte da porteira do Guardés. Al final, como decimos sempre, ¿no? Os partidos son as poucas as diferencias, ¿no? As erros, as aportacións que pode dar a porteira. Tanto pode sumar a balanza por un lado para outro. Pero bueno, esperemos ter unha segunda parte competitiva tamén. Recordamos que foi perdendo alá en lavadores de 9 no último partido, que foi o que trouxo o Guardés aquí para Final Four. A ver o que nos poden dar estas rapazas na segunda parte. Pois casi imaxes desta primeira metade. Tempo para os adestradores para dar indicacións, para corrixir, para incidir no que está salindo ben, e nos voltamos ao inicio da segunda metade. Alberto.
gracias a vos. Bueno, pois no mellor escenario non nos hubiéramos creído, pero bueno, que voy a hablar en castellano que no me... bueno, es un orgullo de tener este equipo, de presidir este club y nada, increíble. No hemos hecho nada todavía, pero bueno, queda mucho, quedan los playoffs y bueno, vamos a ir a por todas. Exacto, ahora mismo queda ainda segunda fase, pero bueno, sodes xa o equipo campeón da Liga regular. Eso nadie nos lo quita, hemos sido los más regulares en la liga, con un equipo que nadie daría nada por nosotros, pero bueno, con trabajo, con este gran cuerpo técnico y estas grandes jugadoras y esfuerzo, trabajo y humildad, bueno, pues hemos conseguido esto y bueno, pues ahora hay que ir a por todas. Por último, Chuchi, tamén sodes o equipo, bueno, o club organizador desta Final Four de primeira autonómica, que é a Final Four da máxima categoría galega, era como o maior espectáculo da categoría. Claro, nada, yo tenía mucho interés en el club y yo en organizarla y bueno, es un orgullo representar al balonmano gallego y bueno, intentar hacerlo lo mejor posible, con humildad y nada, es un orgullo para mí como presidente y mi junta directiva que hemos tenido los 4 equipos en la Final Four, infantil, cadete, juvenil y primera autonómica. Entonces bueno, es un orgullo para mí seguir en este club como presidente y bueno, te doy una noticia de que voy a seguir otro año más. Pues enhorabuena, Chuchi, enhorabuena por todos los equipos aquí de esta Final Four. En nada, continuamos segunda metade do derradeiro partido do día, semifinal senior femenina. Pois ese anuncio que acabamos de vivir en directo de exclusiva de Katy. Presidente, pues sí, a verdad que Katy, eu non conseguí arañar ninguna exclusiva o día da Final Four en mi año, mira que intentei, Katy non sei debe ter sorte porque xa acaba de arañar esas verbas do presidente. El presidente tamén a vindeira de paz, celebramos que siga así porque a verdad que tamén celebrouse a Supercopa Galicia aquí mientras miramos ese pase de malla aí de novo ca súa compañeira con Alba e o traballo que fixo, decía, o Mecalia Atlético Guardés apoyando a organización da Supercopa foi increíble e bueno, tamén todo o traballo que está facendo para que se un monte ambientazo en este pabellón, todo o traballo que está facendo agora para que esta Final Four se teña celebrado, a verdade que tamén é de agradecer por parte da Federación a todos os integrantes da Xunta Directiva, voluntarios e categorías base do Mecalia Atlético Guardés, que perde ese novo balón aí, unha pérdida por pé. Comeza aí o encontro con esa... Hai cambio de portería no Guardés. Sí, saliu Patri. Vamos a ver agora esa acción de nuevo Maya con Alexandra con Maya que filtra cada punto de vista, que filtra el balón ahí que ya dan a perna. De nuevo Alba que quería coger ese balón. Alexandra que dice a Maya vai. Maya que vai, foi. Maya foi. Bueno, los 2 goles de última parte todos fueron gracias a Maya. Un pase a pivote. Y asistencia a Alba. É un gol ela. La propia Maya. Mientras ahí Anxo vai pedindo folgos tamén a afición, E a ver se aumenta a intensidade en defensa o Guardés para ter partido. Ahí de nuevo ese erro, recuperación por parte do Lavadores. Maya aí co balón, que non seca falta. Ven, muy bien ahí. Alexandra que coñecedora. Están xogando tamén con a cara. Falaban a semana pasada na primeira da Final Four que se lle nota tamén nas caras dos xogadores e das xogadoras cando están xogando tranquilos, relaxados, disfrutando. E as xogadoras do Guardés hai moitas que ven agora Raquel aí nese intento para superar. Alexandra está moi cómoda no campo, central do Lavadores. Al final tamén é actitud, non? Non é o mismo que xogues disfrutando, que te empecen a salir as cousas, que
vaya todo marcador arriba. Todos son aspectos que fan que xogues mellor, ¿no? E aí vemos outra parada de Antía. El contraataque. De novo. É outro gol de Lucía. Ese gol de Lucía. Que... Pues cando tes o marcador a favor, te saben as cousas, estás disfrutando na pista, notase un montón na cara das xogadoras. Sí, ni máis ni menos. Vamos a ver aí ese 7-6. E polo contrario, claro, se non te salen as cousas, perdes balóns, te ves cada vez máis abaixo. Intentas loitar, mientras miramos aí. Pero bueno, iso tamén é aprendizaje para as xogadoras. Sí, ni máis ni menos. Ahora que ven aí que valiente tamén. Tamén temos un equipo moi novo. Ahora mismo na pista hai dúas juveniles de primer ano. E iso tamén, como comentamos na semifinal anterior, tamén se nota polo tema da veteranía, ¿no? Ahora de xogar, moitas destas rapazas o ano pasado xogaron esa Final Four en Carballo, que ven Cris, que tira esa contactada no último momento. Xogaron, decía, moitas delas a Final Four en Carballo, que foron moi ben durante todo o partido, pero despois o equipo local o ano pasado ali o Xiria apretou e foi quen de levarse ese partido de semifinais. Bueno, eso tamén é unha experiencia que suma de cara a ano que miras aí como está sonriendo Alessandra, que manda camiseta. Vamos a ver agora como prepara este novo ataque o CDC Lavadores Vigo. Maya que intenta finta, que ven aí ese palmeo. Uy. Oye, qué clase ahí por parte de Alessandra. Sí, señor, muy bien. Son momentos do partido que intentan facer as xogadas máxicas que se fan nos entrenos. A ver se llevan saliendo de momento. Arrancamos estes primeiros 5 minutos. No que o Guardés non meteu ningún gol hasta ahora que entrará no seguinte parcial. Primer gol da segunda parte do Guardés. Ese minuto 5:19. Vamos a ir a ver tamén ese que ven agora como finaliza Lucía de novo. Moi seguras aí as xogadoras do Lavadores, dándolle continuidade a todo o xogo, Están facendo moi ben. Vamos a ver agora como que ven agora sin balón Ángela, pero a defensa de Eva que imposibilita esa continuidad de no balón. Vamos a ver ahí de nuevo Cris con María que filtra o balón a Sabela, non pode. Ángela que busca finta. Ese lanzamento, esos 7 metros. Ese balón. Primer 7 metros da segunda parte. Sí, el primer 7 metros a favor do Guardés. Vamos a ver ahí que va a ser encargada de lanzarlo. Va Isabela. Oye, que Antía está facendo unha moi boa participación e casi ataxa o balón, pero Alba Isabela foi quen de mandalo ao fondo da rede. Novo ataque agora para os Lavadores, que ven ese amago de Maya que tenta pasar o balón. E ollo que Lucía vai máis rápida para que ese balón sala pola línea de fondo. 12-9. E agora o Guardés con 7, sacou por porteira. Vemos aí este novo ataque con 7 xogadoras. Aí vai Cris, intenta percutir aí ante a defensa do Lavadores. Moi ben plantado, están pasando moitos minutos sen encadenar un par de accións boas. Non está facendo nada malo o Guardés, pero sí que ya está faltando esas 2-3 accións seguidas para... Sí, a recuperación de balón e ter un bo ataque. Exacto. Que ven aí Cris, que se levanta por ese balón. Vai fora. E outro pase a Lucía, que foron dobles. Esa adaptación imprecisa no primeiro momento, colle de novo o balón, volve a botar eses dobles. E agora... A portera Antía de Lavadores ten un bo pase de contraataque. Pues sí, a verdad, iso é algo
que hai porteiros que o teñen xa de por sí, que xa o teñen de forma innata, e que se entrena polos xestos que ten, que ven María agora. Golazo de María en apoyo. E aí non dan os árbitros o gol. non, por ese atento Andrés Rosendo, aí estaba a Adiantouse xogadora ao extremo, al 33, Noelia. E volven a sacar de centro. E decía, non, que, bueno, están facendo moi boas labores aí a nivel defensivo os xogadores do Lavadores, e tamén o Guardés agora está subindo un puntiño de intensidade a nivel defensivo, Sí, que pase que a recuperación non teñen sorte non teñen sorte. non, escapouse ese balón aí a Ángela no último momento, que quería recuperarlo, pero non puido, non tuvo fortuna de que ese balón quedara nas súas mans. E vamos a ver agora como solventan a situación as xogadoras do Guardés, o 7-6, que o están xogando ben, de momento non están tendo pérdidas, están levando os ataques a bo porto, a verdad. Que ven aí ese corte de Leire, pero moi ben tamén atenta Lucía e Alexandra Eva no centro da defensa, que están facendo moi fortes, Que ven María de novo, e ollo que non hai porteira agora, busca ese lanzamento, un bote, dous botes. Gol da porteira. Se antes falábamos dos gol pases, de Antía. Mientras Fabio pide ese tempo morto, se antes falábamos dos pases de contraataque, iso denota que Antía é algo que ten innato, porque ese lanzamento xa foi, a verdad, que moi bo. Directamente a portería. Escoitamos o adestrador do Mecalia Atlético Guardés. El beneficio que podemos tener yendo tan largas es muy poco, muy poco. Entonces, la opción tiene que ser decidir aquí. Si te ves a copiar, la cambio a María o a Laura, me da igual, y pones a otra, me da igual. Pero tienes que decidir desde aquí, en función de lo que hagan, decidir aquí. Porque al final ya te digo, el beneficio que vas a ganar aquí va a ser muy poco. Aquí te va a venir todas a cerrar. Y si la ganas aquí, el espacio en el otro lado es muy pequeño, ¿vale? Entonces, ¿qué va a decir aquí? Que por lo que sea no lo tengo claro. Judy, vuelves a salir, vuelve a repetir y vuelve a jugar. Ahora bien, María, no nos la podemos pelar sin portera. Un pase más y si estamos sobre pasivo, ahí sí podemos anticipar el cambio, ¿vale? Venga, va. Pois moi acertadas tamén as verbas aí de Fabio, que decía as súas xogadoras que en 7-6 primeiro non se poden facer ese tipo de lanzamentos tan rápidos como acaba de facer María, ademais ante unha porteira que está tocando moitos balóns como é Antía, e bueno, dicíndolle que non poden facer trayectorias tan largas, porque o que están facendo dese xeito é achicarse o espacio para poder rematar, non? Entón, moi ben indicado. Ao xogar con 7 teñen que ter as xogadoras moi claro que non poden tirar por tirar, non é a mí porque me toca, sino que mover o balón sempre en trayectorias cortas, porque senón estás ocupando o espacio da outra, porque hai unha máis no campo. E iso é o que lles acaba de recalcar Fabio as súas xogadoras para que fagan ese novo ataque, pero tamén que ven o... Moi boa defensa está facendo Lavadores. Moi boa defensa, ademais, sacando incluso as defensoras segundas e a defensora e Alessandra, esta defensora central que agora baixa, pero arriscando un poquinho máis aí arriba, Que ben como están recuperando ahora Antía, que lle dice que non hai a Lucía. Pero vamos a ver aí ese novo ataque. Maya de novo, Maya que ataca cara ao centro. El balón aí abaixo. Y vemos ahí ese minuto 10 ese parcial, 13-21, perdón, a prol do Guardés. Lavadores, perdón. Estaba mirando o marcador e confundíme os diferentes escudos que ten este electrónico aquí no pabellón da Sangriña. 3 goles para empate, non? Nestes últimos 5 minutos, los minutos 5 minutos que ven ahora Maya filtrando ahí ese agarrón. Vamos a ver cuántos pases quedan ahí para rematar o ataque. Balón para Alexandra, que vaya a lanzar.
ese quesito da Federación que salió mal parado por ese intento da xogadora do Guardés, perdón, do Lavadores. Estou cambiando de equipo aquí a moita xente agora. Xa son 4 partidos seguidos e hai veces que un perde un pouco esa noción. Vamos aí de novo Sabela e agora Antía outra vez. Parada Está sendo a que ante accións moi boas. de Antía. Ante accións moi boas que está tendo o Mecal Atlético Guardés, está desbaratando moitos ataques, Que ven ahora pase de Raquel. Malla aí que se equivoca con toda. Recreouse, Pero non é momento de recrearse. Anímalle aí o seu adestrador. Tiña que haber matado, non? Ese tipo de lanzamentos non é para facer nese momento de partido. Xa comentamos en outras Final Four, hai momentos e momentos. Este non era o momento de facer ese tipo de lanzamento. Aí de novo aí. outra parada de Antía o lanzamento de Judith. 13-21, minuto 12 desta segunda metade. o que decíamos antes, ¿no? Esos lanzamentos de 6 metros solos. Cuando o partido vai con esa diferencia hai que rematarlo. Non podes deixar vivo a ninguén porque iso pode ser un error fatal. Antes miramos a pérdida de Alexandra. Mala recepción. Vamos aí. Ven a Alba que está facendo un moi bo traballo no pivote. O Guardés sigue apostando con 7. Vamos a ver ahora. Que non están xogando mal con 7, están tendo opcións. O que pasa que, bueno, Antía... Falta finalización. Antía se está desbaratando, exacto. O que pasa que están moi valientes porque a 3 defensiva do Lavadores sube e a súa compañeira contraria no segundo tamén está facendo ese tipo de... Ahora vemos, mientras Laura consigue ese gol, están facendo esas coberturas. Ellos están pondo en serios aprietos. O Lavadores está con intensidade porque está salindo dos bloqueos moi ben. Non deixan sola a ninguna das dúas pivotes que está. E agora sí, descanso para Malla despois de 44 minutos. Para que Eva, bueno, falábamos, non? Iso notábase que era polo cambio. E agora Cris que combina con María. No, que ven aí. Moi ben Alexandra roubando ese balón de novo. Chegou para non permitir o ataque, o contraataque. Vamos aí. Ese novo 7 para 6. Aí ese 14-21 que impera no marcador. Ángela que tenta buscar solución. Esa defensa por parte da xogadora do Lavadores de Noelia. Vamos a ver agora. Que ven aí filtrado ese balón. Muy bien la defensa por parte de Marta. Ese balón de María. Gol de María. El 7 para 6 que sí que ya está dando resultado. Ahora está afinando un poquillo máis o Guardés. Ahora solo falta que rematen aquí un poquillo en defensa. Que ven aí. Aguantan un pouco. Despois de esa falta. Y miramos ahí ese último parcial de sus últimos 5 minutos. 15. Que Lavadores le vas a marcar. 21, sí. Outra pérdida para Lavadores. 15-21. Onde o parcial de 2-0 a prol do Guardés. Xa fai que Anxo teña cartulina de tempo morto na man, Sí, será para volver o procedimento que tiñan para o partido. Porque non é que lles este costando defender a 7, porque en defensa están ben. O único que están atragantándose ahora en ataque. Sí, están perdiendo ahí unas cuantas oportunidades, porque están moi activas as xogadoras de Panchi. A que máis activa está sendo... E agora outra parada da porteira de Lavadores. A súa porteira, Antía. Moi ben aí. Ese repliegue por parte do Mecalia Atlético Guardés. Para que non se lle escapen aí eses 6 goles de renda que ten o Lavadores, que tenta
reducir o conxunto da Guarda. Y de pasivo a bancada, que ben filtrou ese balón, que ven Alexandra aí. Ollo, ese toque. E 2 minutos para Laura. E non pode haber ningún tipo de contacto no momento do lanzamento. Cerra hacia atrás, Cerra de costas, non o mira. É sin intención niñunha. Sin embargo, son 2 minutos. Es 2 minutos para Laura. Vai Raquel o lanzamento. De parada de Carolina. Parada de Carolina. Sube Angie, que ahora paró todo por parar, o sea que están 1 a menos. 7 minutos en marcar os lavadores. Vamos aí un treito de tempo. E ahora Guardés perde balón. Perde ese balón, ese pase que foi moi abaixo. Pide disculpas, Cris, a María. O Guardés está 1 a menos. Vamos a ver esta superioridade. De nuevo ahí, balón. Y ahora sí. Ese gol que mete Noelia, que rompe esa senda de 12 minutos sin marcar. Que tiña o lavadores. O Guardés opta por sentar a porteira e xogar iguales, 6-6. Era algo que xa lle estaba dando resultado. Vamos a ver si continúa así a prol dos intereses do conxunto da Guarda. E a verdade é que María está intentando moito e moi ben, ¿no? Está sendo persistente, está sendo unha das xogadoras que máis lle está ofrecendo e dando, insistindo, facendo diferentes cousas. Junto con Cris. E ahora ese 7 metros que forza. Moi ben, Ángela. Vamos a ver ahora. Hai cambio de porteira. Vai aí o número 52, Alba. E a porteira que intenta ese lanzamento, pero no. Intenta pararlo, pero estaba aí Sabela para por Odeza. 6-22 no marcador. Ese tempo morto, como decíamos, pequeno apagón, ¿no? No ataque que está batendo o lavadores. Vamos a escoitar a Anxo Otero. Vamos a mantener la calma, ¿vale? Estamos 6 arriba, tranquilas, pero calma no quiere decir relajarse, ¿vale? Sí, entra Carmen y se queda Raquel, tú al 3, Alex en el 2, Lidia exterior, ¿vale? Eva, Carmen, ahí ajustáis, Eva y Marta, ¿vale? Si siguen con 7, lo que decía, pivote aquí, esta impares cuando balón aquí, esta impares cuando balón aquí, ¿entendemos, no? Sí, bien, no nos volvamos locos, por favor, y no dejemos de correr con cabeza, no estamos corriendo ninguna segunda oleada, vamos a darle un poco de ritmo ahí, vale, venga, vamos. Pois esa frase, non, que acaba de decir Panchi, que xogar con tranquilidade non é o mismo que xogar relajadas. Moi ben apuntado por parte do adestrador, dicíndolle, bueno, tamén que tiñan que correr un pouquiño máis e que tiñan que ir máis de cara a portería, apuntalando aí un pouquiño eses novos minutos do encontro. Xa vamos a encarar os derradeiros minutos desta segunda semifinal, mientras Eva sigue intentando aí percutir na defensa do Mecal Atlético Guardés. Balón aí para Carmen, ese pasivo que levantan os culichados. Eva que fai ese show aí. Ollo que Carmen ten capacidade para lanzar, xa o demostrou na primeira metade. Boa defensa ahora do Guardés. Vamos a ver aí. Tan compasivo. Levántase. Gol de Carmen. El gol de Carmen.
E ahora non miro a Anxo preocupado, A verdad que o miro moi tranquilo despois dese gol de Carmen. Antes seguramente era que tiñan outro procedimento para facer, ela non fixo pase que tiña que facer. Acabou con o mesmo resultado, gol a prol do CDC Lavadores Vigo. Que ven aí ese pase filtrado, pero que ven o roba. Ollo que non hai porteira, ollo que non hai porteira. E está avisando Antí as súas compañeiras, non se están dando conta. Apreta agora Eva, non? Parece que vaya pase que acaba de mirar Eva aí agora. Aí está tamén a Iria, que acaba de entrar nese extremo dereito. Vamos a ver que novo procedimento marca Alexandra aí a abrir esa avanzada. Que ven Cris na defensa. Cris está facendo un auténtico partidazo. E sobre todo na faceta defensiva. É unha xogadora que defende moi ben, a verdad. Aí a temos esas mans, ese rexeite que vai cara a Iria. E pelexan aí todas as xogadoras. Vamos a ver ahí de nuevo Eva con Alexandra, Alexandra con Eva. Forzan ahí ese pase que ven xogado. Que ven filtrou ese pase a Alba. Ese o poste que axustou demasiado o lanzamento. Vamos a ir ese últimos derradeiros 9 minutos de encontro. Vamos a ir la segunda parte un poquillo más tranquila. Que ven ese movimiento en balón de Laura. Buen pase de María ahí. Bien visto. Muy bien ahí. La xogadora entrando con todo. O Guardesa e agora cambiou, xa fai uns cuantos ataques a 5-1 para ver se provocaba os fallos os Lavadores. Sí, porque además tamén está dando bastante rédito non esa defensa 5-1, porque está encontrando tamén accións positivas. O único que non as está materializando, como lle pasou o Guardesa antes. María que se vai casi a unha mixta con, que ven agora aí esa reviravolta. María que se vai casi a unha mixta con Maya. Sí, que lle dá descanso Anxo a que estaba xogando antes de central. Alexandra aí, ese balón caro extremo. Que ven que plasticidade nese lanzamento de Marta. Para Polo, 17-24. Entra, xa vai entrar aí o último treito do encontro. Vamos a ver como resolven. As xogadoras do Guardés este novo ataque. Sigue con 7. E ollo que non hai porteira. Parada. Nova parada de Antía. Eleva 4 nesta segunda parte, ¿no? Sí. Aí vai Eva, que ven esa finta a punto forte, como quiso filtrar o balón a súa compañera ali no extremo a Iria, pero non foi capaz. Estaba tocada. Que ven aí ese balón de novo. Sale Iria. E de aí esa zurda Maya que se quere levantar, non? Que bo amago de Maya. Equivocouse aí. Tenía que filtrar aí o balón a súa compañera Antía. Tiña que vir o balón cara a esta parte, non? Para tentar gañar ese 2-1 aquí. Darlle continuidade, non quere cambiar de sentido. Vamos a ver de novo. Ahí ese erro. Eva que se le escapa o balón. Cris que pasa ese balón a María. Parada. Lanzamiento de 6 metros de contraataque. E aí moi boa xogada, pero Antía non quer que lle metan gol. Ni moito menos. Panchi que lle estaba dicindo ás súas xogadoras que tuveran moita calma en ataque, que non correran ahora sí que está xogando co tempo. E vamos a ver aí como responde tamén o Guardés, porque está sendo un ataque, o mellor unha imprecisión de cada lado, un gol de cada lado, xusto no ataque, e iso vai en contra dos intereses do conxunto que organiza esta Final Four, Mecal Atlético Guardés. O que dixestes antes, Charlie, que non é capaz de encadenar 2 ou 3 accións seguidas boas. Sí, porque non, repetimos, non está facendo nada mal, que ven aí gol de María Español, non está facendo nada mal
o Guardés o 7 para 6 está saliendo ben. Fabio foi valiente, está encontrando moitas solucións. O que pasa que está perdendo o mellor nun balón, noutra está sendo gol, noutra está tendo unha pérdida. Esas dúas, tres accións que te fan falta para Ponte, para entrar en partido. Exacto. Son as que non están tendo lugar. Bueno, por parte do Guardés no centro con Cristina. Por aquí no pasa nadie. Que está haciendo un auténtico partidazo a nivel defensivo. Mientras miramos, ahora sí, ese balón que llega de nuevo. Un pase de Malla, muy buen pase de Malla con falta. Es que en el último treito, desde el minuto 20 al minuto 25, hubo un parcial de 2-1 a favor do Guardés. Están siendo resultados por parciales de 5 minutos muy cortos. La verdad que, pues mira, Lavadores meteu 2 goles, 3 goles no inicio da segunda metade, no segundo treito outros 3, estuvo 5 minutos sin meter, despois 2 goles e agora 1. E agora ese novo gol de Cristina para por ese 12-9-25 no marcador. Vamos a ver aí. O Guardés que vai facer unha mixta Malla con María. Sí que bueno, tamén hai que apuntar que o Guardés faltalle aí Carmen Magallanes, que é juvenil de segundo año, que normalmente sempre xoga co equipo senior autonómico tamén. Por ese pequeno problema do Xeonllo, esperemos que tampouco sexa nada grave. Xa encaramos os últimos 3 minutos deste encontro. Co resultado 19-25. Xa un gol máis do que ven agora Judy. Lástima. Poste de Judy. Porque non era unha mala execución. E agora un gol. Ollo que pode perder ese balón. Que quiere xogar con calma os Lavadores. Pero que tienen un poquillo de precipitación, claro, os xogadores a miralo claro. Quieren tentar, non, esa sorte que ven ahora Cris. Ese 7 metros ahora, o que falábamos dos polgos, non, do aire. Que agora xa se lle acaban de notar a Cris despois de estar facendo un partido absolutamente increíble. A rapidez das pernas. Ni máis ni menos, vai Malla esa línea de 7 metros, primer amago. E agora sí, ese gol que xa para encarar os últimos 2 minutos e 40 segundos deste encontro, que xa vai a certificar casi se non é de xeito definitivo, casi o é a victoria do Lavadores. Vamos a ver aí de novo ese novo ataque por parte do Guardés. Cris co balón, que xoga con Laura que quere lanzar, que pena ese poste lanzamento. Foi aí o Longueiro, minuto 28 aquí na Sangriña. Aí están as pequenas diferencias. Ollo que van a facer un cambio, fixeron un cambio aí no último momento. Ese balón que continúa, que ven aí que ben Ana. defendido. Muy bien a defensa. Muy bien esa impar. E aí esas axudas. Que ven Malla como continúan o balón. Ollo que Raquel está de dulce. Marta que mete gol. Marta, sin Raquel, pero Marta, que le va dos últimos 3 ou 4 goles ela, Último minuto e medio xa certificando con ese gol de Marta a victoria do Lavadores o Guardés. 19-27. Eses que ven aí a defensa. Este tamén. Bueno, Panchi coñecedor de que tengo partido, xa empezou a darlle descanso con anterioridade. Pensando no siguiente partido. Alessandra xa leva bastante tempo sin pisar o campo. Malla agora xa estuvo 10 minutos de descanso. Vai estar ahora os últimos 5, que ven Cris. Aí vai Judy. Outra parada. Madre mía, con que... Como están, tía? ¿Cuántas paradas levan, tía? Nesta parte eu teño anotada 6. 6 en a primeira. 8. 14 paradas no día de hoxe, Antía. Cuidado que aquí empezamos as oposicións ao MVP. Así que isto xa queda... Máxima goleadora polo Lavadores.
Lucía López, que ahora está descansando. Lucía, últimos 20 segundos de esta segunda semifinal de Final Four que va a caer do lado dos lavadores. Magnífico partido que acabamos de vivir. Ibai María facendo o último intento, balón que vai cara a Judy, ese balón que se escapa e vai a rematar o encontro. 12-9-27 a prol do CDC Lavadores Vigo. Pois sí, xa temos o segundo finalista para mañá, que o Lavadores. Que, bueno, miramos, non, aquí o marcador da segunda parte foi 9-12, tamén a prol do Lavadores. Bueno, ese es. Sí que Lavadores tuvo un problema aí no Ecuador desta segunda metade, onde non conseguiu transformar, onde non conseguiu meter tanto gol, pero tamén aí tuvo ese mismo problema o Guardés, que non foi tanto problema de xerar ocasión, senón de encadenar boas ocasións, non? Sí, faltoulle o Guardés ter 3 ou 4 accións con finalización de gol, porque recuperaban e perdían o balón, recuperaban e fallaban, entonces non puderon entrar en partido na segunda parte. Pero bueno, na segunda parte máis ou menos é de ter o mismo resultado máis ou menos que na primeira parte, que ao final le meten 4 goles a maiores os Lavadores o Guardés, por cousas e detalles pequenos, con moi boa aportación de Antía Porteira. Non tuvo máis opcións o Guardés en este momento. Pois tuvemos un bo partido polos ambos equipos. Hai que decir que pelearon os dos equipos xa para buscar a victoria, pero neste caso foi por lado de Lavadores. Mañá final Lavadores San Bartolomeu, que ao final non houve sorpresa niñunha, porque foi o que quedou en liga regular segundo e terceiro. E mañá vamos vivir un tercer cuarto posto Guardesallas. Apaixoante, que xa vivimos aquí tamén fai poucas xornadas. Vamos a ver, mientras miramos aí imágenes sobreimpresionadas, que empataron de un no encontro. Empataron o partido no último segundo. Xa temos a Katy aí en pista. Entendemos que vai a coller aí a unha das protagonistas. Hai que facer foto primeiro. As xogadoras do Guardés, que teñen que irse moi contentas, teñen que irse ca cabeza moi alta. Mientras, volvemos a decir, miramos po gran partido e pola gran liga que fixeron para estar aquí como premio. Porque non é sinxelo, É un equipo recén ascendido, hai que recordarlo. Igual que o Línea 21, pois bueno, chegar aquí a esta Final Four é significativo do traballo que hai detrás. Vamos a ver agora esa foto, mentre temos aí a Katy preparada, esperando a que rematen a facer esta instantánea. E cando lle demos paso a Katy, mientras lle damos paso a Katy, Bea, moitísimas gracias por acompañarnos nestos dous encontros femininos. A ti por invitarme. Un saludo a todos os aficionados do balonmán. E nos mañá que vamos a voltar aquí este pabillón da Sangriña pola mañá xa con partidos de terceiro e cuarto posto. Comenzaremos abrindo con ese encontro masculino, posterior terceiro e cuarto posto femenino. E aí vemos que Katy xa está preparada, unha das protagonistas que ao principio comenzou sendo unha das maiores asistentes e ao final acabou rachando aí esa defensa do Guardés con moitos goles, con Maya. Adiante, Katy. Sí, correcto, Charlie, estou aquí con Maya. Maya, que auténtico partidazo. Este foi o resumo. Sí, sin duda, viñamos con todas as ganas que tiñamos do ano pasado, de todo, e chegamos aquí, as demostramos. Un partidazo, sinceramente. Tivemos idas e venidas, pero creo que a afición é o mellor que temos e o demostramos aquí, sin duda. A verdade é que foi unha tempada bastante dura, por o que dicíamos, ao final o voso, digamos, maior rival foi o Taparío dos Chata Balonmán Cangas, que falábamos ao principio con Cangas, derrota dun na ida, empate a volta pode ser, ou empate nos dous encontros. Perdimos ali na ida de un e na volta empatamos, foi
foi un partidazo, sinceramente, pero bueno, al final esos partidos levanse os que mellor sepan levar e levaron o mellor e xa está, son un equipazo. Pois nada máis, oi, Maya, madre mía, como estou xa, son moitos partidos. Deixeche marchar e touche de novo a Noraboa a disfrutar mañá da final no Balomán San Bartolomeu. Moitas grazas. Nada, vémonos mañá, primeiros, terceiro e cuarto posto, comezamos co terceiro e cuarto posto, senior masculino. Vémonos e seguiremos mañá disfrutando do balonmán e desta Final Four de primeira autonómica. Chao. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah.